Ola xentiña, benvidos ás reseñas da Caixa Negra da Nostromo. Hoxe vou falar de La Fiera. La Fiera é unha peli española de este ano que trata da vida digamos, das aventuras dun grupo de persoas que practican deportes de risco. Non sei moi ben como chamarlles porque fan bastantes cousas. Son escaladores, son paracaidistas, fan parapente, pero sobre todo se centra un pouco no tema este dos wingsuits, non? Desto que levas aí como Rocky e Bullwinkle, non? O tema dos esquíos estes voadores. A película, teño que dicir que me sorprendeu porque non era o que eu pensaba. Eu estaba esperando se cadra unha especie de peli de aventuras, vai por outro sitio a película, porque eu non sabía que está baseada en feitos reais. Este grupo de, digamos, de aventureiros, pois existe na realidade, e as cousas que narra a película ocorreron na realidade tamén, non? Así que nese sentido é interesante. A peli deixache un pouco descolocado, non? Ten un pouco de mistura de ton. Unha película que o primeiro, xa vos digo, parece unha peli de aventuras, prende un valor a amizade, o reto cumplido, non? Pouco a pouco vai virando un pouco máis cara ao drama, non? Cara ás consecuencias tanto neles mesmos como nas persoas que os rodean destes riscos que cometen. É un pouco unha reflexión de por que teñen esa pulsión de tomar eses riscos que semella ir moito máis aló da diversión, digamos, non? Ou do estilo de vida. Non podo dicir que sexa a peli do ano, ni moito menos, pero bueno, sí que me sorprendeu, non está mal. Ademais, teño que reconocer unha virtude, non? Bastante boa, que é unha película que che mantén moi preocupado polos personaxes, non? Non é a típica película na de que ti ves o heroe que está en perigo, que tenga non sei cantos, digamos, inimigos en riba, pero sabes que se vai librar. É o único que tes curiosidade por ver como se libra. Non tes medo de si se vai librar ou non. Esta peli sí que é capaz de meterche o medo no corpo. Cando ves que a situación se pon arriscada, ti estás realmente padecendo polos personaxes. Eso creo que é algo moi a destacar. Aí queda La Fiera.